Tres xornadas apaixoantes daranlle forma á novena edición da Ruta do Albariño de ciclismo na categoría júnior. A primeira etapa será unha cronoescalada entre Meaño e o Alto do Busto. A segunda, unha etapa de case 100 km con saída e meta en Meaño, pasando por Sanxenxo, O Grove e Poio. A do domingo será a etapa estrela. Con tres voltas a ese circuito que ven sendo xa o mítico de todas as edicións, Cambados, Ribadumia, Barrantes, Meaño. Daránse tres voltas a circuito de 22 km aproximadamente e despois teremos o plato forte, que é esa subida ao Alto do Busto por Cabeza de Boi, con esa baixada hacia Simes, con esa entrada en meta outra vez Simes Meaño, a entrada en meta no concello de Cambados por a Avenida de Galicia, non? Cambados será un dos concellos con moito protagonismo nesta Ruta do Albariño. No concello de Cambados estamos encantados e honrados de formar parte desta proba, de que se desenrolen dúas das etapas por as nosas terras, concretamente o sábado 18 e o domingo 19 de xuño, sendo a última etapa, ademais, con inicio e con remate en Cambados. A proba ciclista en sí parece bastante completa. Tamén terá un peso destacado o concello de Meaño, en especial nas dúas primeiras etapas. O alcalde indica que este tipo de actividades axudan a impulsar o turismo. Con este tipo de impulso de deporte fomentamos, por un lado, o deporte e, por outro lado, fomentamos o turismo. E tamén o que facemos é dinamizar ou amosar a singularidade os concellos da comarca. A Deputación de Pontevedra xunto coa Xunta tamén colabora nesta proba. Na institución provincial destacan que esta Ruta do Albariño serve para fomentar valores de compañeirismo e amizade entre a rapazada. Sirven para fomentar o deporte e para que estes rapaces e rapazas volvan a ter outra vez esa ilusión de volver a coller a bicicleta, aparte de que fomentan hábitos saudais, o compromiso, a amizade, compañerismo e, sobre todo, somos capaces de formar a estes rapaces non como futuros grandes profesionais, sino como futuras boas persoas sanas, persoas que sepan desenvolverse na vida. Na Ruta do Albariño van participar 20 equipos chegados de Portugal e de distintos puntos de España e Galicia.